do Conservatorio de Ribeira. Hoxe temos o prazer de conversar con Sabela Galván, mestra de especialidade de flauta no noso centro. Contanos, cando e como foron os teus inicios no mundo da música? Pois eu empecé a ir a clases de piano cando tiña 5 anos, porque a miña mamá me animou a ir. Como anécdota, direi que ela díxome que iba a probar durante 2 meses, pero como eu era pequena non tiña moi claro a duración dos meses, cando lle dixen que non me apetecía seguir, dixo, venga, non pasaron 2 meses, e así aguantei 5 anos. E despois, con 12, pois xa empecé a tocar a flauta e empecé na escola de música, e na banda de música de Viaxo. Neste conservatorio es mestra de flauta, pero tocas algún instrumento máis? Si, toco tamén o acordeón, a gaita, a pandeireta, todos os instrumentos un pouco da música tradicional. Ademais de docente e intérprete, que grado de importancia lle das ás interpretación dentro da tua profesión? Doulle moitísima importancia, porque para ensinarvos ás alumnas como tocar un instrumento, primeiro teño que tocalo eu, e teño que tocalo en público e dar concertos para saber como ensinarvos a vos. Crees que é favorecedor que un músico de formación clásica coñeza outros estilos musicais ou deberías centrarse no clásico? Creo que é moi favorecedor empaparse de todos os estilos de músicas do mundo. Tanto os de formación clásica, saber de músicas tradicionais ou folclóricas, como ao revés, os de músicas folclóricas poder coñecer un pouco do ámbito máis académico da música. Poderías escoller un concerto da tua vida, da tua carreira, no que participastes como intérprete. Como intérprete, recordo que me gustou moito un concerto que demos en Montevideo, en Uruguai, porque sentín que o sentimento galego estaba super vivo, incluso estando do outro lado do Atlántico. A que tipo de concertos adoitas asistir como público? Gústame escoitar todos os estilos musicais, en xeral, e se se trata dun concerto de música en directo, gústame aínda máis ir a escoitar. Entón, escoito de todo, pero se cadra os últimos concertos aos que tenderon máis a ser de cantautoras ou cantautores, pois que estou nun momento no que me gusta moito escoitar o que din as letras, e sobre todo que son letras con moito contido social, que fala sobre a nosa actualidade e os problemas que está habendo hoxe en día. Contasnos un anécdota da tua vida musical? Pois unha vez estaban tocando no San Froilán, en Lugo, non sei se fochedes esa festa alguna vez. No, Sí, non? no. Recomendo. Estaba tocando pola rúa cos meus compañeros de Carapaus, dando un pasarrúas, e acabamos entrando nunha zapatería onde a señora nos dixo pasade, pasade, e estivamos dándolle un concerto aos zapatos. Por último, que consellos lles darías ao alumnado que estuda música no conservatorio? Pois, primeiro, diríamos que estudades moito, que lle fagades caso ás mestras e que estudes moito. Porque se aprendedes a tocar un instrumento, despois ides a vivir momentos super bons. Só polo mero feito de aprender a tocar un instrumento, de participar en ese momento artístico, de poder tocar, tamén é super satisfactorio cando o público lle gusta o que ti tocas, entón creas aí un vínculo super bo. Parece tamén super importante, en canto dominades o instrumento e empezades a facer os vosos grupos para tocar con outras persoas, os vínculos que se xeran a través da música, porque cando tocas con outras persoas hai linguaxe verbal, normal, a que estamos mantendo agora, hai linguaxe visual tamén, porque miras as outras persoas para poder tocar, e ademais hai linguaxe musical. Entón, con 3 linguaxes, ides a facer as amizades moito máis fortes.